Redúcense os casos activos por coronavirus nas áreas sanitarias da nosa contorna. Na de Pontevedra e o Salnés hai agora mesmo 7 casos activos. Na de Santiago, a que pertence ao Hospital do Barbanza, redúcese ata os 30, 4 menos ca onte. Que tal? Boas noites. De seguido ampliamos esta información, pero antes comprobamos como a veciñanza das Rías Baixas vai se adaptando á nova normalidade. Entre a poboación, o medo vai diminuindo agás na xente maior. As distancias de seguridade e o respeto das quendas de espera nos establecementos son o que máis destacan desta nova realidade. Galicia vai se adaptando á nova normalidade, unha realidade diferente á que vivíamos antes da pandemia. As medidas de prevención para evitar contaxios continúan a ser unha obriga. Así, temos que seguir guardando a distancia social, manter unhas estritas medidas de hixiene e empregar a máscara cando sexa necesario. Eu, a verdad, que non noto moito cambio da semana pasada. A verdad que vexo que a xente pasa un poquinho de todo da mascarilla, que non se garda moito as distancias. Yo la veo igual que lo que no era la normalidad, pero bueno, bien, adaptándonos encima aquí con la recién aquí en medio de todo esto, pues bueno, más o menos. Bueno, según mi opinión, pues bien, sobre todo, pues bueno, porque podemos salir a la calle un poco más relajados, pero bueno, en mi opinión quizá los más perjudicados son los niños y ahora por lo menos los ves disfrutar un poco y jugar y bueno, por lo menos está más tranquilo. De momento es una cosa que es nueva y hace falta adaptarse. A pesar de entrar nesta nova fase, o medo á pandemia segue estando presente. Mal. La veo mal porque la gente tiene miedo y yo también tengo miedo. Todo el mundo tiene un poco de miedo y luego es muy incómodo. Todo es muy incómodo. Es práctico para la salud de todos. Bueno, un poco sí, hay mucha irresponsabilidad por ahí también, pero... Y lo que van a hacer algunos mal, lo vamos a pagar nosotros. Yo particularmente no tengo miedo, simplemente adoptar las medidas de seguridad un poco, distancia, pero bueno, se ve en la gente un poquillo de miedo, pero bueno, yo creo que va aminorando cada vez que pasan los días. Aquí fuera mejor, dentro no me atrevo, y menos con ella. Me veo un pouco con menos ganas, pero bueno. Coa nova normalidade podemos organizar reunións nos domicilios particulares sen limitacións. A ocupación de establecementos comerciais aumenta ata o 75% da súa capacidade, ao igual que no interior de bares e restaurantes, que ven incrementada a cantidade de ocupación das súas terrazas ata o 80%. A pesar disto, a sensación é que a nova normalidade é moi diferente á anterior. É que a xente sí que está máis concienciada no que son os turnos, en guardar espera e demais. Está muy complicado ahora esto, para andar por los sitios, no sé, es raro, se encuentran un poco raro. Antiguamente paseabas donde te daba la gana, entrabas, salías, cogías, hablabas, no pasaba nada. Y ahora es todo haciendo cola, aquí, allá, en el otro lado. Y muy angustioso, para mí angustioso, para la gente joven supongo que menos. No caso das discotecas e lugares de lecer nocturno só poden abrir as terrazas ao aire libre. O interior destes establecementos, os locais de xogos infantís e as verbenas deberán agardar ata o 1 de xullo. Os albergues de Vilanova prepáranse para reabrir as súas portas o vindeiro 1 de xullo. Os hospedaxes están traballando para garantir todas as medidas de seguridade. Dende o Concello de Vilanova agardan que se recupere o tránsito de peregrinos no Salnés e lamentan a decisión da alcaldesa de Meis por manter pechado o albergue da Armenteira. Vilanova traballa para garantir a seguridade na súa vila e incentivar a visita de turistas. Despois dos hotéis e os campings, os seguintes en abrir as súas portas serán os albergues. Terán que agardar ata o 1 de xullo, pero mentre se preparan para garantir as medidas sanitarias. Es otro tipo de turismo, es un turismo de paso que solo echa un día y que bueno, estamos tratando de que con todas las medidas de seguridad, el uso de mascarillas en zonas comunes, obviamente desinfección después del uso por cada grupo de peregrinos, ponerlo en marcha de cara al 1 de julio, que es cuando ya abren todos los albergues por indicación de la Xunta de Galicia. Os albergues están preparados con todo o necesario para cumprir co protocolo da Consellería de Sanidade. Pois mira, antes de nada, cando cheguen, eu voulle tomar a temperatura, logo obligarlle a lavar as mans con un gel hidroalcohólico, mascarilla e guantes. Mentras que vayan ás zonas comunes. Despois, o que nas habitacións, pois evidentemente, pois na súa zona, porque teñen todas as medidas que corresponden, sacarán pois os guantes e a mascarilla. Dende o Concello son cautos a hora de facer unha previsión en canto ao número de turistas que poidan visitar o Salnés esta tempada. O que lamentan é que a alcaldesa de Meis manteña pechado o albergue da Armenteira. Nosotros no somos responsables de lo que haga Meis, pero tampoco nuestros
vecinos ni nuestros negocios tienen que sufrir por malas decisiones que tomen otros ayuntamientos. Vamos a garantizar que la variante va a tener albergues en todo su recorrido y si no son en Meis, pues serán en Conbarro, en la zona de Conbarro, y estamos coordinados con el Camino Portugués y en la zona de Ribadumia. Y con eso pues nos ponemos en marcha, teniendo en cuenta que para nosotros no es una temporada de verano. Eso quiero que quede claro. Empezamos a trabajar con esto y con el concepto de Mar de Santiago porque queremos que sea del 1 de julio por lo menos a 31 de diciembre de 2021 que acabe el Xacobeo. A estas críticas sumouse a Asociación de Turismo Presume de Vilanova. Dende a agrupación queren manter unha reunión coa Deputación de Pontevedra e a Mancomunidade do Salnés para que se reabra o albergue. Pola súa parte, a alcaldesa de Meis cualificou de falsas as acusacións do alcalde vilanovés e convocou unha rolda de prensa para mañá para explicar a situación do albergue da Armenteira. E falando da volta de moitas actividades e esa transición cara a nova normalidade, a Mancomunidade de Municipios Arousa Norte pon en marcha dende hoxe un servizo de asesoramento dirixido a profesionais turísticos e da hostalería dos concellos do Barbanza. O obxectivo é apoiar os empresarios na implantación de medidas para o cumprimento das normas sanitarias derivadas do COVID-19. Ademais de resolver cuestións relativas ao control da ocupación e desinfección nos establecementos, este servizo prestará axuda para a elaboración da documentación exixida como plan de contingencias. Unha vez adotadas as medidas, as empresas poderán solicitar unha avaliación telemática para analizar se se cumpren os requisitos. Os interesados poden obter máis información chamando ao teléfono 981 845 236 ou a través do enderezo electrónico asistenciacovid@arousanorte.es. A chegada da nova normalidade fixo que pouco a pouco a actividade económica vaia retomando o pulso. É o caso dos mercados ambulantes como que esta mañá se celebraba na Pobra. Tras varias semanas compostos únicamente de alimentación e produtos frescos, hoxe volveron a acudir comerciantes de téxtil. O Concello autorizou soamente o 50% dos postos e ampliou o espazo para a súa instalación con fin de garantir a distancia de seguridade. Está previsto que en próximas semanas se poden ir incorporando máis vendedores de xeito progresivo. A partir do vindeiro luns volve a actividade ás piscinas de Cambados e Vilagarcía. A empresa que se encarga da xestión destas instalacións decidiu reabrir os dous complexos baixo un estrito protocolo de seguridade para prevenir contaxios. Por exemplo, será obrigatorio tomar a temperatura para acceder á piscina. A súa capacidade situarase no 75% do habitual e a actividade será individual, é dicir, poderase ir a nadar pero mantéñense canceladas as actividades en grupo e cursos. Nos vestiarios haberá que guardar a distancia mínima de seguridade. O protocolo recomenda que os usuarios cheguen cambiados da casa. Cada usuario terá que limpar o material que empregue ou unha vez rematado o seu uso. As instalacións poñen a súa disposición pulverizadores con desinfectante. Tamén se establecen franxas de idade. Así, de 9 da mañá a 1 da tarde terán acceso preferente, aínda que non exclusivo, os maiores de 65 anos. Tanto a piscina de Cambados como a de Vilagarcía van manter o seu horario de inverno ata o 1 de xullo. No caso das zonas de spa, a empresa está poñéndoos a punto. Aínda que Sanidade aínda non se concretou se poden usar ou non. Todos os alumnos do Salnés farán a selectividade en Cesdega. O Concello de Vilagarcía puxo a disposición estas instalacións para que se poidan celebrar as probas da ABOU, que este ano virán marcadas polo coronavirus. En Pontevedra, ademais do pabellón universitario, é moi probable que tamén se teña que pregar o recinto feiral. Neste caso, aínda non está confirmado porque aínda non está rematado o plan de desconfinamento. Estas dúas instalacións súmanse á Facultade de Ciencias Sociais. Ademais, segundo informa a Universidade, tamén haberá probas no pabellón da Raña de Marín. A data de celebración destas probas tivo que modificarse por mor da pandemia. Vanse celebrar do 7 ao 9 de xullo. Calcúlase que nas comisións dependentes da Universidade de Vigo examinaránse 5.500 estudantes. Nas de Pontevedra participarán máis de 1.400 mozos e na de Vilagarcía 550 alumnos. Como adiantábamos ao inicio, baixan os casos de coronavirus na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés. O número de casos activos redúcese a 7, un menos que nos últimos días, porque dende había 5 días a cifra estaba estancada nos 8 casos. Estes 7 doentes estánse a recuperar no seu domicilio, polo que a área sanitaria continúa sen persoas hospitalizadas. Nesta área sanitaria, o número de persoas que superaron a COVID-19 sitúase xa nas 892. Na área de Santiago, a que pertence o Hospital do Barbanza, tamén se produciu unha diminución. O número de casos activos situase hoxe nos 30, fronte aos 34 que se registraban onte. No conxunto de Galicia continúa tamén baixando pouco a pouco o número de casos. Hoxe contabilízanse 341, 8 menos que onte. Dende o inicio da pandemia, na nosa comunidade superaron a enfermidade máis de 10.500 persoas. O número de vítimas mortais mantense en 619 falecidos.
Pontevedra sairá á rúa en defensa da sanidade pública. A plataforma SOS Sanidade convoca por vindeiro día 25 unha concentración para reclamarlle á Xunta que explique a que vai destinar os cartos que o Goberno Central vai enviar á comunidade para paliar os efectos derivados da pandemia. Sospeitan que boa parte desa partida acabará na privada. Ademais, piden mellores condicións para o persoal sanitario que, como indican, é unha parte imprescindible da sociedade. A plataforma SOS Sanidade Pública de Pontevedra botarase á rúa o vindeiro 25 deste mes. Van organizar unha concentración ás portas do Hospital Provincial ás 8:30 do serán, reclamando a Xunta que desvele os seus plans para os cartos que vai recibir do Goberno Central destinados a cubrir os gastos derivados da pandemia do coronavirus. Facemos a concentración pois un pouco para, digamos, para recordar e incluso para exixirlle ao presidente Núñez Feijóo que nos diga en que vai a gastar os cartos que veñen para a Comunidade Autónoma Galega da Sanidade, porque moito nos tememos que, segundo declaracións que fixo, pois eses cartos van a ir para a privada. Dende o colectivo consideran que agora é o momento de mellorar as condicións do persoal sanitario e blindar o sistema público. Entenden que coa crise da COVID-19 quedou demostrado que os recortes acaban pasando factura. Por desgracia, veu a suceder o que nos decíamos, que os recortes na sanidade matan. Entonces, ou se recorta, se privatiza, seguimos co mesmo modelo cando se quedou demostrado que ese modelo privado non sirve, o que sirve é reforzar o público. Tamén decimos que agora é o momento de apoiar ao personal sanitario, que foi o que nos salvou de todo este tema. Ademais, a plataforma SOS Sanidade Pública de Pontevedra pide tamén unha volta á normalidade para a sanidade, cun reforzo da atención primaria. Temos que reforzar a atención primaria, temos que volver á normalidade, non a esta nueva normalidade que nos queren poñer. Por que? Porque agora mesmo os centros de atención primaria siguen pechados. A ti te atenden por teléfono, entón nós o que non queremos é que se cronifique ese sistema. É dicir, eu poño un exemplo, se agora ti chamas ao médico de familia ou á médica de familia e te atenden, che din tose, que saben eles a 4 kilómetros si esa tose é boa ou é mala, non? Entonces, temos medo a que, por o que estamos escoitando, que non se cronifique o mismo modelo que tiñamos. Temos que volver ao de antes. A concentración prevista para o vindeiro día 25 vaise desenvolver seguindo as medidas de seguridade correspondentes. Por iso, piden aos veciños que queiran participar que garden a distancia mínima e empreguen en todo momento a máscara. No ámbito político, a Marea Cidadá de Noia demanda ao goberno local que dé a cumprimento aos acordos acadados na Comisión de Seguimento do COVID-19. Piden que se axilicen as axudas directas a empresas e se incremente o investimento en emerxencia social. O Grupo Municipal da Marea xa presentou unha solicitude no Concello para que se poñan en marcha as numerosas iniciativas aprobadas pola Corporación para afrontar a crise económica provocada polo COVID. Tomáronse decisións moi importantes para o desenvolvemento económico desta vila, como son duplicar as partidas orzamentarias en emerxencia social. Estamos vivindo un momento moi complicado na emerxencia social. Para poñer un exemplo, se o ano pasado gastábamos 8.000 euros en emerxencia social, levamos gastado máis de 20.000 no que vai de ano. Entonces, entendemos que hai que duplicar esa medida. O tema dos bonos é un tema que hai que solucionar, ou ben pola vía que propón o Partido Socialista, que sexa unha xestión directa do Concello, ou pola que propoñemos nós, que sería implicar o tecido asociativo de Noia, como é Cruz Vermella e como é Noia Histórica. Entendemos que esa medida ten que levarse a cabo, posto que é unha medida de reactivación económica da vila. Ademais de atender a emerxencia social, insisten na necesidade de aposta en marcha dun plan de investimentos locais para a recuperación do tecido produtivo do Concello. Outra das cuestións que temos que abordar estes días é o plan de inversións local, que fai un efecto multiplicador na economía. É dicir, nós facemos unha proposta de dedicar 300.000 euros en obras pequenas de 10.000 euros, pois que reactiven o empresariado local e tamén vai a reactivar pois onde se compra ese cemento, onde se compra eses diferentes materiales na vila, que polo tanto tamén se xera unha actividade económica alrededor deso. Por último, demandan tamén que se axilicen as axudas directas aos negocios para implantar medidas de hixiene e desinfección nos seus locais. A Consellería do Mar destinará 77 millóns de euros a un plan de reactivación do sector marítimo pesqueiro para paliar as perdas xeradas pola crise sanitaria. Inclúe unha liña específica de 7 millóns de euros para os profesionais que, a pesar da nula rendibilidade, seguiron en activo durante o estado de alarma.
A Conselleira do Mar mantivo un encontro con representantes do sector pesqueiro en Ribeira para debullar os contidos do plan de reactivación impulsado pola Xunta para facer fronte á crise do coronavirus. Mobilizaránse 77 millóns de euros para dinamizar o complexo Mar Industria a través de 5 liñas de axuda coas que facer fronte ás perdas derivadas desta grave crise sanitaria. O plan, denominado Avante Mar, incide especialmente sobre aqueles subsectores que quedaron fora do Fondo Europeo Marítimo Pesqueiro, a pesar do esforzo realizado mantendo en activo durante o estado de alarma con nula rendibilidade para garantir o suministro de alimentos. Intenta que toda aquela flota que teña porto base en Galicia, que este de alta no censo do rexistro operativo da nosa flota, poida ter unha axuda que palíe o 25% das perdas dos 3 últimos anos anteriores. Se garantiza nesta orden de axudas que ningunha embarcación terá unha axuda inferior aos 500 euros nin superior aos 40.000 euros, sendo a axuda máxima por empresa non superior a 120.000 euros, porque estamos restringidos por as axudas de mínimes que establecen o límite nos 120.000 euros. Esta liña de axudas para a flota que permaneceu en activo está dotada con máis de 7 millóns de euros de fondos propios da Xunta. O plan inclúe tamén axudas directas para confrarías e outras entidades de xestión que rexistraron perdas entre o 14 de marzo e o 14 de maio en relación co mesmo período do ano pasado. Consignaránse 600.000 euros para facer fronte a estas subvencións que se publicarán no DOGA nas próximas semanas. O personal das cofradías, hasta o minuto, desde o primeiro día hasta agora, seguimos traballando, facendo un esforzo ca nosa xente, traballando para o ICM, hai que dicilo, tamén para a Capitánía Marítima, estamos facendo enroles, desenroles, altas e baixas, entón, claro, os ingresos non son os mesmos, entón esta axuda vai nos servir moi ben, non? Polo menos, xa non o significado dos cartos, senón o reconocemento que nos fai a Consellería ao sector do mar. O plan autonómico inclúe tamén axudas aos mariscadores que se viron obrigados a paralizar a súa actividade ou non dispor de caldes de venda por valor de máis de 5 millóns e unha liña específica para redeiras de 400.000 euros. Ademais das axudas directas, Mar plantexa outras liñas de apoio como a flexibilización administrativa de taxas e a reorientación do sistema comercial pesqueiro para adaptarse á nova realidade social. O Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas retoma atención directa e presencial tanto ás adegas como aos viticultores. Faino establecendo un protocolo de protección para facer máis segura a atención cara ao público. Por exemplo, agora incluíse un servizo de cita previa para a toma de mostras e para as catas de verificación dos viños. Tamén se vai implantar esta modalidade nas auditorías en adegas e viñedos. Previamente informarase sobre o cometido da visita e procurarase a presenza dun único interlocutor coa adega ou co viñedo co auditor. A idea de traballar con cita previa busca evitar esperas innecesarias e preservar a seguridade de todas as partes implicadas. Ademais, en consonancia con esta situación excepcional dos últimos meses, o Consello Regulador decidiu ampliar de xeito excepcional ata o 10 de xullo o prazo para facer modificacións no rexistro de viñas. A nova normalidade chega ás adegas co remate da elaboración dos viños das colleitas pasadas e a previsión da nova vendima. As adegas xa traballan na posta a punto da maquinaria necesaria para a recollida da uva. O sector segue pendente da reapertura do mercado nacional para recuperar as vendas. Os traballos no campo continuaron ao marxe do coronavirus. Os viñedos atópanse na etapa de maduración e os viticultores xa fan as súas previsións de cando será a vindeira vendima. O que se veu afectado foron as vendas e os traballos nas adegas. Coa caída da demanda, algunhas adegas suspenderon o embotellamento do viño. Agora, estes traballos aceleranse en vista a reapertura do mercado nacional e a recollida dunha nova colleita. Entón, isto fixo que todo se retrasara, non? O mes de marzo tiñamos previsto empezar a embotellar o 1º de abril, co Covid pois era moi complicado tamén traballar nas líneas de embotellado con personal porque os distanciamentos non eran posibles, e logo que non había pedidos, entonces pois parouse un pouco con expectativa de ver que facía o mercado. Entonces agora sí que xa empezamos a embotellar porque necesitamos liberar espacio tamén. A baixada de vendas foi importante para aquelas adegas que traballaban para a restauración e a hostalería. Os viños máis comerciais, sen embargo, aumentaron a súa demanda. Nas nosas marcas máis comerciais a nivel Oreca, o que é na restauración e hostelería, pois sí notamos unha disminución de ventas de máis do 50%, pero si é verdade que naquelas marcas máis comerciais a nivel supermercado, a nivel lineais, chegamos incluso a notar un incremento de ventas, en torno a un 20% máis. O sector está pendente da reapertura da hostalería.
Aínda así, calculan unha caída das vendas de máis dun 20% con respecto a outros anos. Polo de agora hai moita expectativa, non hai moita recuperación, hai expectativa, nós estamos empezando a facer embotellados pensando en que coa apertura da hostelería e do turismo a partir do 1 de xullo empeza a entrar pedidos, pero que polo de agora ningún hosteleiro se atreve tampouco a facer un pedido grande como facían anos anteriores, pois de cara a xullo e agosto vou encher o almacén que vou ter moito chollo, non se sabe. Dende o sector piden calma e colaboración aos adegueiros e viticultores. Hai que tirar para adiante e non deixar que quede nadie atrás, polo tanto temos que pensar en nós como adegueiros que temos que seguir vendendo viño e nos viticultores que nos van provendo de uva ano a ano, non deixar caer a nadie, que todos podamos seguir adiante. Hai anos de ganar máis, anos de ganar menos, este ano vai nos tocar ganar menos a todos, pero que todos podamos ganar algo, non? O Concello de Portodosón axilizou os trámites para licitar numerosas obras que permitan a recuperación da economía local. Son actuacións cun importe global que supera os 400.000 euros. Acondicionamento Rúa Costa da Granxa, este está aquí no casco urbano de Portodosón, onde está o colexio, son as rúas que baixan hacia aquí ao Concello, desde o pabellón Santa Irene, o colexio Santa Irene e o pabellón, son as rúas que baixan hacia aquí ao Concello. Acondicionamento do contorno da iglesia de San Martiño de Miñortos, por valor de 129.000 euros, non sei se dixen a outra, a Costa da Granxa, valor de 25.537, acondicionamento do contorno da iglesia de San Pedro de Miñortos, 129.669 euros, Rúa Petón de Baia, aquí tamén en Portodosón, por valor de 39.900 euros, acondicionamento da Rúa Salvador, aquí tamén en Portodosón, por valor de 49.504 euros, humanización Rúa Fonte en Portosín, ali en Coira, por valor de 83.194 euros, reforma da Rúa San Andrés en Portosín, por valor de 84.818 euros. Tamén se están a retomar as obras xa adxudicadas que se viron paralizadas pola declaración do estado de alarma, cun investimento próximo a 1 millón de euros financiado tanto pola Deputación da Coruña como con fondos propios do Concello. Se están en activo, pois mira, un outeiro baixo fase 1 por valor de 103.315 euros, outeiro baixo fase 2 por valor de 169.147 euros, Horta das Romeras, 239.321 euros, saneamiento en Camaño, 181.376 euros, Parque de Basoñas, que ademais agora vamos a ir ca dirección de obra ali xa a obra, para poñer xa que a empresa facer a ata de replanteo, 106.000 euros, humanización contorno da Igrexa de Baroña, 89.105 euros, e Beirarrúas e Miñortos por valor de 92.400 euros, que iso fai 980.969 euros. O alcalde quixo agradecer o gran labor dos servizos técnicos do Concello que durante esta época de paralización administrativa traballaron arreo para poder realizar as contratacións e reactivar a obra pública no municipio. A Rúa Nova de Cambados vaise reformar por completo. O Concello ten prevista a renovación de toda a vía en dúas fases. Na primeira mudarase o firme ante o importante deterioro que presenta o actual. Na segunda fase acometerase a sustitución das beirarrúas e as canalizacións. Segundo indican dentro do Concello, as actuais presentan desniveis pendentes e bordes que dificultan a mobilidade dos peóns. As dúas fases deste proxecto vanse acometer con financiamento do Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. Con cargos fondos deste ano vaise acometer a reurbanización das beirarrúas cunha partida de máis de 112.000 euros. Os fondos para a renovación do pavimento tamén proveñen do Plan Concellos, neste caso da edición de 2019, aínda que o proxecto estaba pendente de execución. Con todo, para o conxunto destes traballos aínda non hai unha data concreta de inicio. Prevese que nas vindeiras semanas as actuacións saian a licitación. Reunión entre o alcalde de Vilagarcía e os representantes da Asociación de Veciños de Vilaxoán. No encontro abordáronse as actuacións máis inmediatas que o Concello realizará na zona e recolléronse as peticións dos veciños. Coa polémica sobre a mesa das carencias da Rúa Vázquez Leis en primeiro plano, Alberto Varela indicou que a instalación de bancos, papeleiras e puntos de luz nesa vía farase a posteriori con cargo ao val da obra, trámite que se está cumprindo segundo dinden de Rabella. Ademais, o goberno local anunciou que exixirán á Xunta a inmediata reapertura do consultorio vilaxonés, como un servizo esencial para a zona. Os veciños tamén se interesaron pola praia do Preguntoiro. O alcalde asegura que a única razón da perda da bandeira azul foi por un leve descenso do nivel da calidade das augas, ao ter dado boa en dúas analíticas fronte a 7 que deron excelente.
O Executivo apunta que nesta tempada a praia de Vilaxoán manterá os mesmos servizos. A xuntanza acudiron tamén a concelleira de Urbanismo, Paola María, o de Obras, Lino Mouriño, e o concelleiro por Vilaxoán e delegado en materia de tráfico e seguridade, José María González. Pontevedra vai elaborar un novo catálogo de edificacións e elementos singulares a conservar. O novo documento trae como novidade que se vai incluir o patrimonio industrial e a arquitectura contemporánea. O actual catálogo data do ano 94 e recolle pouco máis de 150 elementos. O obxectivo do Concello é que esta cifra medre de xeito exponencial. Ter e saber conservar é un dos grandes retos aos que se enfronta o patrimonio galego. Na cidade de Pontevedra, o Concello vai elaborar un novo catálogo de edificacións e elementos a conservar. A finalidade deste traballo é identificar os elementos que polas súas singularidades, características e valores culturais, históricos, artísticos, arquitectónicos, etnolóxicos ou paisaxísticos, pois se considere convinte conservar, mellorar ou recuperar. O catálogo actual data do ano 1994, día a necesidade dunha revisión. Esta revisión e actualización do catálogo vixente está xustificada pola necesidade de adaptar a nova normativa e evitar así inseguridades xurídicas. Outra das razóns que leva o goberno local á súa revisión é a necesidade de ampliar horizontes. O novo documento incluirá o patrimonio industrial e a arquitectura contemporánea, unha revisión que afecta tamén o rural, onde tamén hai novidades. Se van recoller os muros tradicionais, a lei do solo do 2016, recolle que os muros tradicionais se terán que conservar, entón, neste catálogo o que xa pretendemos é incluir os muros que ver os muros que existen no Concello de Pontevedra que sexan considerados como tradicionais e incluílos xa no catálogo. O actual catálogo conta con 71 fichas de elementos singulares na cidade e 88 no rural, datos que, segundo avanza o concelleiro de Urbanismo, medrarán agora de xeito exponencial. O contrato para a elaboración deste documento vai superar os 38.000 euros. O punto de partida para a súa redacción será o traballo xa feito no ano 2004 pro pexón que finalmente quedou paralizado e que xa incluía un catálogo de bens culturais. Pontevedra exhibirá a súa pluma no Orgullo LGTBI deste ano. O rexeitamento á plumofobia será o eixo condutor dun programa de actividades que tivo que adaptarse ao coronavirus. Entre as propostas desta edición, un San Xoán travesti e un contacontos diverso no gastroespazo do mercado de abastos. O coronavirus non pode co Orgullo de Pontevedra. Os grandes eventos tiveron que cancelarse, pero o seu espírito continúa cun programa diverso. Este ano o que queríamos era facer unha festa moi grande, pero bueno, por os motivos do COVID pois non puido ser. Entonces, pero bueno, non imos a seguir respetando a reivindicación de dereitos da Semana do Orgullo, a pandemia non nos pode calar e temos que seguir reivindicando os dereitos conseguidos, os que nos quedan por conseguir, eso sí, tendo sempre precaución e tomando todas as medidas tanto sanitarias como de protección para non ter que lamentalo. O rexeitamento á plumofobia será o eixo vertebrador dun programa de actividades lúdicas, reivindicativas e culturais. Este ano o lema da Semana do Orgullo é non a plumofobia, imos encher toda a casa consistorial de plumas, eso sí, sintéticas, imos a encher toda a Pontevedra de plumas para visibilizar a nosa posición á plumofobia. O programa deste ano mantén os vermús de Pinto e Maragota e inclúen contacontos diversos e un San Xoán travesti no gastroespazo do mercado de abastos. Contacontos para os nenos, teñen que chamar previamente porque os aforos son limitados e necesitase avisar con antelación, e despois tamén imos a celebrar tamén no espacio gastronómico do mercado, pero máis pola noite, algo máis festivo, que é un festival drag, con baile, música, para animar a xente que este ali tomando algo no mercado. O programa foi presentado esta mañá na Praza da Peregrina, onde estivo aparcada a caravana LGTBI. Este particular vehículo vai acoller unha campaña informativa artellada dende o Centro de Información sobre Diversidade e Sexualidade. Como sabedes, coincidiu a presentación do CIDES coa pandemia, co cal, digamos que unha plaza importante para poder promocionar a CIDES, porque hai moita xente que todavía non sabe que existe este servicio. Levamos traballando toda esta tempada en teletraballo a través de consultas
online, pero sí que seguimos e aproveitamos esta oportunidade para poder informar de que existe e ademais, se unha persoa ten alguna dúbida, o CIDES vai estar de unha forma móvil, neste caso, para poder informar de calquera cousa que podan precisar, e para eso estamos aquí. Ademais, as prazas de España e Pontevedra vanse decorar a semana que ven cun xardíns especiais con flores que van compoñer a bandeira multicor. En Ribadumia, o colectivo LGTBI tamén se visibiliza malia coronavirus. A balconada da Casa do Concello loce dende onte a noite a bandeira da diversidade. Foi pendurada polo alcalde na compañía de varios membros da asociación Gotas pola Diversidade. Este ano o colectivo decidiu suspender os atos previstos por mor da Covid-19. Deste xeito, anunciaron xa a cancelación do programa previsto para o mes da diversidade. Explican que as circunstancias excepcionais que estamos a vivir obrigan a pospoñer estes atos. Din que por riba de todo nestes momentos toca facer un exercicio de responsabilidade e reducir riscos. Con todo, Gotas avanza que está a traballar en distintas actividades para impulsar nas súas redes sociais a finais deste mes, coincidindo co Día do Orgullo LGTBI que se celebra o día 28. Despedimos aquí as novas do día deste mércores 17 de xuño, pero poden seguir a actualidade a través da nosa páxina web e das nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Volvemos mañá con máis novidades. Boas noites.